O grupo literario Leiras Pulpeiro fúndase en 2012 de resultas de un encontro de mindonienses e xente de fora de Mondoñedo, pero moi amante da cultura galega, e entón tamén a finalidade, digamos, do grupo é impulsar todo relacionado con Leiras, non só desde o punto de vista literario, senón tamén desde o punto de vista social, humanístico, ideolóxico, científico tamén, non? Nese sentido, penso que temos unha figura, Leiras Pulpeiro, verdadeiramente importante, que realmente pertence ao que é o rexurdimento literario galego. É un home fundamentalmente do século XIX, aínda que morre en 1912, interesa moitísimo a súa figura. Literariamente, hai tal vez algúns tópicos, por exemplo, que Leiras é un autor de literatura popular. Ben, iso é certo, pero é insuficiente, porque hai poemas como Roseiras de Rosas Roxas que son unha auténtica maravilla estética e que trascenden todo ese concepto do popular. Tamén é importante, non é, desde o punto de vista ideolóxico, pois iso, a importancia política, como republicano federal que foi, masón, en fin, o médico dos pobres. Realmente quería tamén finalizar falando de que na literatura, por exemplo, o profesor, por exemplo, Carballo Calero, estuda destacando ese canto da mariña que el fai paralelamente ao canto da montaña de Noriega, mas tamén, e tamén o digo o profesor, é importante como Leiras Pulpeiro lle dá unha dimensión política a toda a lenda do mariscal Pardo de Cela, como se sabe, axusticiado no século XV. Entón, estas e outras facetas son moi importantes e creo que o que vai ser a Casa Museo de Leiras Pulpeiro debería aglutinar todos estes aspectos e que sexa tamén un espacio dinámico.